Uns 330 corredores, moitos menos dos que estaban inscritos previamente, tomaron parte onte domingo na cuarta edición da carreira popular Pilar Barreiro Senra. Unha proba que estivo moi condicionada polo tempo. A chuvia e algún que outro refacho de vento non deron tregua durante toda a mañá, marcando en boa medida o bo desenvolvemento da carreira. E máis, a adversa meteoroloxía a piques estivo de provocar unha traxedia, debido á caída da estrutura rígida da meta, previa ao inicio da saída da categoría Benxamín. Foi un gran susto, fundamentalmente para os máis pequenos e tamén para as súas familias, aínda que por fortuna todo se quedou en nada. A partir de aí, todo continuou sin incidencias. Na categoría absoluta en homes, na distancia de 10 km, a vitoria foi para o atleta Carlos Lorenzo, do Club Deportivo Portosín, cun tempo de 34 minutos e 37 segundos. Boas sensacións, moi boas. Fai 2 semanas corrí na Maratón de Bilbao, quinto na xeral, segundo español. Bueno, vim aquí porque son aquí de Portosín, para botar unha man a un concello veciño como Lousame. Buf, o tempo, a carreira xa así un pouco dura e o tempo, pois, fixo a máis dura aínda. Por detrás del entraron na liña de meta o seu compañeiro de equipo, Juancho Valderrábano. En terceira posición, Carlos Juanatei, do Atletismo SAR. Na categoría feminina, nesta mesma distancia, en 10 km, a vencedora foi Tina Fernández. Pues moi bien, genial. Aparte de que hizo moito frío e moito viento, pero salió moi bien. En segunda posición quedou María González, do Orixinal MGM Team. Completando o podio, Beatriz Barroso, do Tribu Trail. Polo que se refire á modalidade curta, a de 5 km, o vencedor en categoría masculina foi José Miguel Gómez, do Club Atletismo Pino, e mulleres Noelia Iglesias, do Club Atletismo Noia. Con anterioridade desenvolveronse tamén as probas escolares, con menor número de participantes que en anos anteriores, debido principalmente ao mal tempo existente. Un feito que mesmo obrigou a ter que cambiar o acto de entrega de premios para a Casa de Cultura. Dende o concello lamentaron precisamente a mala climatoloxía durante toda a carreira, destacando tamén o traballo realizado polos numerosos voluntarios que axudaron na organización da proba.